Hola, buenos días a todos. Vamos a hablar de la Red Gallega de Vigilancia de Vectores del Regavive, una sesión técnica que se grabó en su momento, no se pudo poner y entonces la vamos a poner hoy, que supone un nuevo paso en la escuela, es decir, una grabación y vamos a ver que todo funcione. Quien lo va a presentar es Manuel Álvarez Cortiñas, el jefe de servicio de salud ambiental. Bos días a todos. Por poñer un pouco en contexto o que supón dispoñer dunha rede de vigilancia de vectores, quería facer unha referencia previa ao cambio climático. A transmisión de enfermidades a través de vectores, ou mesmo que outras ameazas para a saúde pública da poboación, están moi relacionadas co cambio climático. Como todos sabemos, os desastres naturais influen na saúde e incluso na vida das persoas. Estes días podemos falar das inundacións, da seca, que levan non só vidas e recursos, sino que esta amenaza permanece máis no tempo, xa que afecta o que pode ser o suministro de agua e a posibilidade de que aparezcan enfermedades. Outros extremos térmicos, como son as altas temperaturas ou os episodios de frío extremo, producen tamén un efecto importante na saúde. Os anos 22, 23 e 24 son os máis quentes, con temperaturas máis elevadas no que levamos desde que tenemos registros. Isto supón un aumento importante na morte das persoas en enfermedades en persoas vulnerables. O bloqueo atmosférico, outro factor que influe na contaminación e afecta as persoas, o mesmo que os incendios forestais, que liberan a atmosfera tanto partículas como produtos peligrosos, incluso o rendemento de cultivos, que se ve afectado por este cambio climático, e incluso a pesca, que é un factor que é especialmente sensible. Fauna silvestre, riscos emerxentes, e, por suposto, as enfermedades transmitidas por vectores. O quecemento global polo cambio climático permitirá que estas especies transmisoras poidan atopar novos lugares propicios onde completar o seu ciclo. Ademais, a máis temperatura, máis rápida é a transición de unha fase a outra do vector, é dicir, pasa de ovo a larva, pupa e adulto en menos tempo. E un maior número de ciclos completados implica, evidentemente, máis mosquitos durante máis tempos no medio. No caso das enfermedades transmitidas por vectores, hai tamén outros factores relevantes, como son o cambio de uso de solo, que é moi relevante, e a mobilidade das poboacións, que fan que, ademais, estea o xente presente con máis facilidade. Estes factores favorecen a expansión dos vectores que crean as condicións idóneas para a emerxencia de novas enfermidades. Ben, entrando xa no que a rede, o marco normativo ben sustentado no decreto publicado este ano de estrutura da Consellería, que en este caso establece dos unidades, o Servizo de Sanidade Ambiental, por unha parte, otorgándolle, digamos, a competencia en coordinación da vigilancia entomolóxica e ambiental das especies transmisoras en colaboración con outros organismos implicados dentro da rede de vigilancia de vectores, da Regavive. Asimismo, a outra unidade responsable sería o Servicio de Vigilancia Epidemiolóxica, que é responsable da vigilancia das enfermidades transmitidas por vectores en coordinación coa Rede Galega de Vigilancia. Ben, para dar conta destas tarefas, xa no año 2017 se constituiu a Rede Galega de Vigilancia de Vectores mediante un convenio. Neste convenio participaban, por unha parte, a Xunta de Galicia con dos consellerías, por unha parte a Consellería de Sanidade, pola Dirección Xeral de Saúde Pública, por parte do medio rural era a Dirección Xeral de Gandeiría, Agricultura e Industrias Alimentarias, e dúas universidades, a de Santiago de Compostela, a que formaban parte no campus de Lugo, a Facultade Veterinaria, a través do Departamento de Parasitoloxía, e a Facultade de Bioloxía no Departamento de Zooloxía, Xenética e Antropoloxía Física. E por parte de Vigo, a Facultade de Bioloxía colaboraba co Departamento de Ecoloxía e Bioloxía Animal. Bien, o convenio, estes convenios viñan a paliar a unha necesidade que tenía a Consellería de Sanidade de disponer de entomólogos que foran capaces de identificar estes vectores. Ben, o convenio non só facía frente a esta falta de personal técnico desta característica, senón que tamén elaboraban os protocolos para a posta de trampas, o seu mantenimento, a súa recollida, a formación do personal que se ocupaba das trampas, e durante o período de mostraxe, que se realiza con frecuencia quincenal, ocúpanse da posta das trampas e recollida das mostras de mosquitos nos puntos de mostraxe.
seu traslado aos laboratorios e a identificación e reconto dos diferentes exemplares recollidos en cada mostra. Asimismo, se ocupan da actualización das bases de datos de especies de interese vectorial de enfermedades identificadas e tamén remitían periódicamente ao final de cada temporada un informe tanto á Dirección Xeral de Saúde Pública como a de Gandería co informe final das mostraxes. É tamén importante remarcar que o ano 23, en xuño do ano pasado, a Consellería de Sanidade firmou un protocolo co CSIC para desenvolver líneas de acción e proxectos conxuntos en áreas de interés común, especialmente no marco da plataforma de Ciencia Cidadá Mosquito Alert. Esta plataforma que permite a población, no momento que identifica a presencia dun mosquito ou sente unha picada, comunicalo á rede. A rede recibe este mensaxe a través da app e, como dispón de personal entomólogos que hacen a identificación, os identifican e comunican ao remitente se é un mosquito tigre ou se trata dun mosquito común ou outra especie. Isto, como veremos despois, ten unha gran relevancia porque permite coñecer en tempo real a presencia de mosquito tigre, en este caso, en un territorio. Xa no que o mostraxe de dípteros, neste caso mosquito tigre, por exemplo, as mostraxes se fanse a través de dos tipos de trampas. As ovitrampas que recollen tanto ovos como larvas, que é a que se ve aí no medio da figura, e por outra parte se hace un mostraxe de adultos con unhas trampas Sentinel que se llaman, que tienen unha serie de atraíntes, ben de luz ou un produto atraínte que leva os mosquitos a que se introduzcan na trampa. Os dípteros identificados pola Regavivec con relevancia para a saúde humana e animal e o nivel de risco en Galiza se recollen nesta táboa. Vemos que hai varias familias, están os culícidos, no que están o Aedes albopictus, que é o transmisor mosquito tigre, que é o transmisor de dengue, chikungunya e zika. Tamén se miran os anófeles, transmisores de malaria, os culex, que son relevantes na transmisión de febre do Nilo occidental, e os flebótomos, que é responsable da transmisión da leishmaniose, que xa está establecido no noso territorio, e a rede tamén identifica culicoides que, se ben non son de interés veterinario, non ten risco para a saúde humana. Na táboa, na gráfica, se presenta á esquerda a evolución temporal das identificaciones que se realizaron a través de mosquito alert, tanto de mosquito tigre, de mosquito común e de picaduras. Vese que a coincidencia é bastante coherente, tanto da presencia de mosquito tigre como común, que se desarrollan no mesmo entorno, como a presencia de picadas cando está o mosquito tigre presente. Podemos ver aí que ao final da gráfica aparece unha elevación do número de presencia de mosquitos. Eso se corresponde con fai 2 semanas, que, bueno, en esta época coincidiu con unha época de calor precedida dunha época húmeda que choveu, que isto é a situación ideal para que se reproduzcan os mosquitos. E deu lugar, pois, eso, fai 2 semanas, a un importante quecemento, sobre todo na zona de Vigo e Moaña. Na parte de arriba temos o mapa no que se localizan os achados que se hacen a través de mosquito alert. Se representan o número, os datos agrupados de mosquitos. Na parte de arriba está Moaña, que é o sitio no que se está declarando máis presencia de mosquitos, e tamén a segunda é Vigo. E a día de hoxe os concellos nos que tenemos identificada a presencia de mosquitos son os que aparecen na táboa: Moaña, Vigo, Cangas, Vilanova e Redondela. E o día 31 de outubro, en Porriño, os entomólogos da rede fixeron un mostreo activo. Neste caso non é poñer trampas, simplemente van ao lugar, van a visitar os municipios próximos aos que xa está establecido o mosquito e hacen mostraxes en ocos naturales, en recipientes nos que recollen ovos e larvas. En este caso atoparon 2 larvas en Porriño, o que quere decir que, bueno, posiblemente estea instalado porque non son un adulto que se atopa, que pode haber chegado de forma casual, sino que xa se fixe unha posta e hai larvas e ovos, co cal é a primeira vez que se detecta neste concello. No que se refire a outra parte do convenio, que é o mostraxe de carrachas, o mostraxe neste caso é diferente, faise por manteo, pasa un lenzo, un pano
pola superficie do chan e as carrachas quedan adheridas a este pano, recóllense e se identifican. E por outra parte, o que se fai é captura de hospedador, se hace a través de centros colaboradores, ven maioritariamente en centros de saúde por persoas que levan que son picadas, e os centros de saúde nos remiten esas mostras, ou ben clínicas veterinarias, centros de recuperación de fauna ou tecores. Aquí vemos as principais especies de carrachas identificadas en Galicia, hospedadores e enfermidades que podrían transmitir. Carrachas temos 4 xéneros principalmente, Ixodes, Dermacentor, Ripicéfalos e Yaloma. O Ixodes, basicamente, Ixodes ricinos, que é o responsable da transmisión da enfermidade de Lyme. En Dermacentor temos o Dermacentor reticulatus, que está asociado co Tibola. Ripicéfalos, que é de Ocán, é responsable da febre botonóstoma mediterráneo, e o Yaloma marginatum, que é o responsable da febre hemorráxica Crimea-Congo, non? Serían os principais de maior relevancia. Bueno, a distribución en Galicia destas carrachas é a que se ve aquí. A esquerda está o Ixodes, relevante a presencia xa por toda Galicia, especialmente na comarca de Afonsagrada e Meira, que están onde se hacen a maior número de achados. E o que se refere ao Ailoma marginatum, un transmisor de febre hemorráxica Crimea-Congo, repito, está no sur do Lugo, en Quiroga, en zonas de, bueno, Tires, Manzaneda, en zonas próximas a León, que xa nesta zona pues, está implantada ya de forma ya máis estable. Bueno, tamén hai algúns achados en Oia, en Gondomar, en Muiños e Bande, pero vamos, de momento limítase á zona sur de Galicia. E os outros dos, o Ripicéfalos e Dermacentor, ten unha distribución similar, como se pode ver nestos dos mapas, bueno, na parte centro de Galicia. Ben, por último, quería facer algún comentario respecto a este tema da rede de vigilancia, principalmente poñer en valor a importancia de dispor dunha rede de vigilancia de vectores. Isto se puso a manifesto o ano pasado, en 2023, cando por primeira vez se detectou un mosquito tigre en Galicia en agosto, en Moaña. Foi a través da transmisión dunha persoa por mosquito aler que dixo que tiña mosquitos no seu xardín. Isto permitiu que nun plazo de 24 horas os entomólogos da rede puideran dirixirse á casa da persoa, hacerse cargo da mostra que tiña, poñer trampas no seu xardín e confirmar posteriormente a presencia de mosquito tigre xa en Moaña, en Galicia, por primeira vez. Bueno, isto é unha actuación que digamos inmediata que non sería posible de non dispoñer desta rede. Por outra parte, considero que, sin olvidar as posibles sinerxias que se producen neste tema con outros organismos, convendría avanzar no mantenimento dunha rede estable e autosustentada na Consellería de Sanidade desta rede, non? Dispoñer de medios para mantener ao menos la forma básica da rede. Asimismo, hay que tener en cuenta la necesidad de adaptación da rede ás condiciones cambiantes que se producen. Es decir, estamos vendo que aparecen novas especies que antes non existían aquí e cando se están facendo mostraxe aparecen en sitios que antes non se mostraban. Es decir, exige unha axilidade moi grande para ser capaces de mantener unha imaxe correcta de como está a comunidade autónoma respecto á situación de aparición deste tipo de especies transmisoras. Por último, pues, manter as existentes e incorporar novas sinerxias con outros organismos que nos permitan ter unha visión máis global da situación en aplicación do concepto tan manexado hoxe en día que é o de unha sola saúde. Ben, e con isto remato aquí esta pequena revisión do que é a rede. Como esta é unha presentación que está grabada, deixo aquí o meu contacto por si queredes facer algún comentario ou manifestar conformidade ou disconformidade co que se ten dito nesta presentación. Moitas gracias a todos. Bueno, pois, moitas gracias a Manuel Álvarez Cortiñas por adaptarse perfectamente ao tempo. E tamén quero darlle a noraboa á Escola Galega de Saúde Pública, que, como vedes, é un novo formato que esta vez sí funcionou perfectamente e abre un abanico de posibilidades para facer estas sesións técnicas. Bueno, sin máis,
decirvos que o próximo martes, día 8, teremos a Sonia Pérez Castro, facultativa especialista de microbioloxía e parasitoloxía do Complexo Hospitalario Universitario de Vigo, que nos vai falar de cara a unha vixilancia de enteropatóxenos de orixe alimentario e ambiental en Galicia. Pois nada máis, que teñades unha boa mañana. Hasta logo.